e hoxe témola boa. Simplemente, isto é unha representación mentalmente do que acabamos de escoitar na primeira lectura, que é un momento moi impactante de cando Abraham tuvo que ter ali deitado o seu fillo cun coitelo a punto de sacrificalo, pensando que aquelo era algo que o Señor en realidade lle pedía, cando se demostrou que non. E isto ademais me acorda algo que ten que ver, que nos choca a nós, na milicia, cando se facía a mili, contan que había ali un sarxento que pasaba a revista e entonces lle preguntaba ali a aqueles: a ver, quen ten unha navalla? Entonces solamente, eu teño meu sarxento, tal, moi ben, pois collase unha semana de permiso e ademais pagolle o billete, tal, non sei que. E claro, o resto, po día seguinte dixo: isto temos que practicar aquí nós porque non nos podemos quedar, e cada un, todos levaron unha navalla. Entonces o día seguinte volveu a suceder a mesma cuestión e volveu a preguntar ao sarxento: a ver, quen ten unha navalla? O meu sarxento. Moi ben, pois acaba de chegar o camión cheo de patacas, vamos para todo o reximento. Para que, dígolles isto para que vexan que a vida non é estar prevenidos para todo, nunca vai ser posible eso. E Abraham nunca estuvo prevenido para nada porque tuvo un corazón abertísimo o que lle pudera pedirlo o Señor, incluso cando esta cousa que nos parece a nós tan surrealista da entrega do seu propio fillo, pois estaba aí un pouquiño flotando. A esa proba chamámoslle na Iglesia sempre a obediencia da fe. Temos un montón de probas ao longo da nosa vida. E esa é unha das grandes, cando a veces o Señor nos pide que camiñemos un pouquiño ás escuras. Pero Él nunca nos abandona, ao contrario, está sempre no medio de nós. E eses dous mundos, o da oscuridade e o da claridade de estar co Señor, creo que están moito no fondo destas lecturas de hoxe. Como non ter medo cando o Señor nos pide que camiñemos aunque non vexamos todo malladamente ben? Pois fíxense, esa confianza que tamén o apóstolo aquí na lectura nos pide, San Paulo aos Romanos, de non vos preocupedes, quen vai ir contra vós se vos estades reafirmados no Señor? Un pouquiño a pista que nos dá é o Evanxelio, a transfiguración. Que sucede? Aí contemplamos o noso Señor na súa gloria, estamos na gloria con Él. E iso, os cristiáns temos a sorte de podelo experimentar. Home, non vamos a traspasar mentras estamos nesta terra os mundos do ceo, pero sí que o podemos ter un poquinho gustando aquí na terra. Fíxense, e eu creo que aí está a clave de que nós nunca nos separemos del. A dúas persoas que se queren, xa lle pode chover, como di outro, que ninguén, aunque lle falen mal da outra parella, nunca van a dicir: sí, fala, que eu quero e sei que me quere a min. Con noso Señor pasa algo parecido. Por eso neste tempo de Coresma, cando nos acercamos a Él, cando tratamos de estar moi pegadiños na oración a Él, cando tratamos de inculcar esas boas obras cara aos demais para facerlles ben, donde vemos tamén ao Señor nas necesidades, encontrámonos co Señor. E temos unha experiencia viva do seu grande amor e do que é a gloria co Señor. Por eso despois, aunque chova, aunque veñan as probas, aunque teñamos que pasar por moitas escuridades, sabémolo outro, e sabemos que non é o final. Moita xente pensa que isto é o definitivo, pero esta é unha proba. A propia vida nosa é unha proba do que está aínda por vir para nós despois ao final coa resurrección. Miren, contolles unha cousiña porque o mellor podemos sacar un pequeno propósito dela para un día como hoxe. Parece ser que había un matrimonio e el, pois un día chegou moi cansado das cousas do traballo. Fallaranlle unhas máquinas de céspede, que el cortaba céspede, falloulle o camión, falloulle non sei, e viña o tipo todo tal non sei que. Pero entonces abriu a porta e a muller viu que facía un xesto. E cerrou a porta, empezoulle a transformar o seu rostro. A muller, deulle un abrazo a muller, aos fillos, non sei que, non sei canto, tal, deitounos, pasaron ali o día contando as cousas do colexio dos rapaces e tal e tumba, e entonces el sentouse ao final coa muller ali un poquinho na sala, oye, e ti porque cando entraches, que ademais eu sei como viñas porque me contaras aí por teléfono, por que abriches a porta así e mandaches así un poquinho para fora? Dixo, porque eu teño unha clave cando veño para casa: tristeza e melancolía fora da porta mía. Decía ele así con un pouquiño das palabras. E claro, a muller douse cuenta do moito que lles apreciaba a él, porque non quería que na casa houvese os problemas que el puidera traer. Eu penso que nós, aquí desde a Eucaristía, podríamos decir unha cousa parecida: tristeza e melancolía fora da nosa Eucaristía. Aquí é a nosa transfiguración. Encontrámonos co Señor, El fálanos, escoitamos
e vivimos o seu amor de tal modo que saímos con forza para poder dalo aos demais. Feliz Cuaresma.